país, no norte, en el sur. Pero sobre todo ahora nos preocupa la banca. Si no hay trabajo en la banca, por fin, a xunta de xo pasar o tempo ata que o Adelaide marchou onte cara vivo para despois ser embarcado. Es que no puedo contar. Esto va a suponer que nunha comarca como Ferrol, con un 33,2% do paro, donde xa o personal, as persoas desempregadas superan as persoas en activo nun punto porcentual, con máis de 20.000 desempregados xa, con casi 4.000 traballadores de esos desempregados procedentes directamente do naval, e con unha perra de 20.000 habitantes, se queda sin carga de traballo no naval. Se quedan por primeira vez na historia de Ferrol as gradas de Navantia paredas. Por primeira vez na historia de Ferrol, o naval pechou. O único que queda no naval son as empresas contratadas para funcións de mantenimento, limpeza, logística, seguridade, e os operarios da propia Navantia que quedan sen carga de traballo. Que pasou? Vostedes gobernaron este país prácticamente toda a súa historia, menos aqueles tremendísimos anos do bipartito que parece que bueno, foi tremendo. Que fixeron vostedes con aquela iniciativa que había cando a primeira reconversión dos 90, que se falaba a segunda reconversión, xa, que se falaba de diversificar o tecido productivo de Ferrolterra? Como, despois de tantísimos anos, Ferrolterra sigue sendo dependente dunha única industria, que é a naval pública? Que é ese fixo con Ferrolterra e o seu futuro? Por lo tanto, hai unha responsabilidade política directa coa situación que se está a vivir en Ferrolterra, pero tamén coa situación que se está a vivir en Vigo. Parece que Pemex, aí a través dun acordo coa Xunta, que estaba facendo aí pois da ciencia inmobiliaria para vender empresas, conseguiu vender os mexicanos a mitades de Barreras, co cal entendemos que Barreras pode ter traballo, pode algún auxiliar aproveitar o traballo, pero nos preguntamos si vai haber máis Pemex para o resto do sector naval da Ría de Vigo, porque os asteleiros da Ría de Vigo lles vai a pasar dentro de nada. Creo que o que ten traballo, a carga de traballo máis longa e remata no mes de xuño, se van a quedar como Navantia, pechados e sin carga de traballo. Un novo taxis que de momento non conseguiu ningún solo contrato. Non se sabe aínda que tipo de bonificación vai a haber. O taxis novo, desomólogo, non está servindo para nada. Que pasa mentras a Xunta facía ese papel inmobiliario? Que pasaba en Galicia? Pois pasaba en Galicia que gas natural facía os gaseiros en Asia, non os traía para Galicia. Gas natural, gas natural, a empresa que lle deba a Galicia moitísimo, empresa que ten este país chea de coros, empresa que ten este país chea de aerogeneradores, pero que ademais e para colmo, esos barcos eran para Naviera Alcalo. ¿Y quién es Naviera Alcalo? Filial de Nosaterra 21. ¿Y quién es Naviera Nosaterra 21? Que fixo dos graneleiros, por cento, no mes de outubro, decía que dos graneleiros os había en China, tampouco os fixo aquí. Naviera Alcalo, de Nosaterra 21. Nosaterra 21, que ten ademais Remolcanosa, propietaria de Remolcanosa e propietaria del Hospital Povisa. Gran negocio para Nosaterra 21. Pero non dá nada a cambio. Os seus barcos os fai en China, os fai en Corea. Non os fai en Galicia. Sin embargo, sí que vive, por exemplo, das concesións de Remolcanosa en Pobra do Carabiñal, en Vigo, en Ribeira, en Vila García. Vive do mellor concerto do Estado de Sanidade que o que ten Povisa. Pero ademais, podemos falar tamén do papel que tivo Remolcanosa e, polo tanto, nos aterra século XXI na catástrofe do Prestige. Polo tanto, está claro que aquí estamos premiando e sin molestar
aquelas empresas que están aproveitándose do noso país, que teñen moito que ver coas desgracias deste país e que non están aportando nada nin se lles exixe nada. A solución da Xunta é vender. Agora falábamos de innovación, é que non hai ni unha sola aposta da Xunta pola industria deste país. Ou a vende ou a deixa morrer afogada. Mentras tanto mantén a todas estas empresas que viven deste país do pouco que hai e es permite explotar os seus traballadores hasta a inmensidade e es permite quedarse cos beneficios dos valores deste país e a cambio non exixe nada, nin siquiera que lle dé a vida ao sector naval galego. Polo tanto, estamos falando de dúas zonas do noso país trágicamente danadas. Ferrol. Ferrol está ferida de morte. Ferrol está sin futuro. Ferrol non ten tempo, é que non hai ni siquiera un plan estratégico. Es que xa non pode haber Ferrol o que necesita carga de traballo xa, inmediata. E eu antes cando falaba da industria aeroespacial, non era en detrimento de que se investigue e que se avance en outros camiños, sino que non é solución para a fame que ten hoxe Galicia, non é solución para o desemprego que ten hoxe Galicia. Nos ven a falar que dentro de 20 anos ou de non sei cantos, no 2020 ou no 2030, pero de que nos venen a falar? Pero vostedes saben o que está pasando aí fora. Vostedes saben a situación na que empeza a vivir ahora Ferrol. Dese conta de adonde vai a ir a poboación de Ferrol. 20.000 habitantes menos. E se quedan sin un motor industrial. Que vai pasar con Ferrol? Carga de traballo, se vai vir ese flotel para Ferrol ou non vai vir ese flotel para Ferrol. E que xa non valen máis mentiras. Di que flotantes sí ou sí. Sí ou sí, teñan valor, defendan os sectores productivos galegos, defendan o naval. Deixense de poñer cara de póker, mirar para outro lado e desear que se funda toda a industria galega. Defendan o sector naval galego, defendan Navantia, pero defendan de verdade. Non só con palabras innovadoras, como decía o señor Arias, que non valen para nada. Queremos respostas e queremos saber se realmente esta vez, nestes orzamentos, se vai apostar polo dique flotante, xa. O futuro de Ferrol pasa por xa. E o futuro de Vigo pasa tamén porque se nos garantice que vai pasar con naval de Vigo fora de Barreras. Porque parece que vostedes venderon a mitad de Barreras, conseguiron ese arreglillo e xa están solucionando o problema de Barreras e o problema do naval de Vigo. Que pasa con o resto dos asteleiros? Que pasa co paro que hai nas dúas comarcas? Evidentemente, se comete un erro con Ferrol. Non hai unha industria alternativa ao naval. E se está convertindo o mismo erro con Vigo. Se isto siga así, a comarca de Vigo dependerá tamén dunha sola industria, Citroën. E o día que peche Citroën, estaremos como Ferrolterra. Póñanse as pilas. Ni bipartito, ni Zapatero. Vostedes son os únicos responsables do que está ocurrindo en Galicia coa súa industria. Non boten balóns fora e senón non se presentarán para gobernar. Senón os arruzan cerveixen. Moitas gracias.